107 participantes na cuarta cita da temporada no Campeonato Galego de Rallys. O de Narón ia contar cun percorrido coñecido con 2 tramos e 2 pasaxes a cada un deles para dirimir o vencedor final deste rally que prácticamente foi un man a man entre Alberto Meira e máis Iago Caamaño. Caamaño, líder provisional do campeonato, saía con forza e arrincáballe 7 segundos ao seu rival. Meira marcaba os seguintes mellores 3 tempos da matinal, pero non era andabondo para superar ao do Ford Fiesta R5, que remataba líder ao cabo da segunda sección. Con todo, a carreira daría a volta no primeiro tramo da tarde. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos, salida 75, derecha 3 menos, no ceñir. 3 menos, no ceñir. 75, cuidado que están frías. Rasillo por derecha 25, parando, tarde, izquierda 3. Tarde, izquierda 3, y quedar 10. Para poco tarde, derecha 3, redonda y aguantar. Y abrir 25, para ya derecha 3. Y quedar 50, para pronto izquierda 5, 100. Tarde izquierda 5 y quedar 10, para allá derecha 5. Iago Caamaño saía con ritmo, procurando un bote un pouco que seguir na fronte da clasificación. Meira, após facer axustes no seu vehículo, tamén saía coa intención de superar a Caamaño. 3, 2, 1. 50, frenando fuerte, Izquierda 5 menos. Se cierra mucho. Para derecha 5 menos, muy larga. Se cierra mucho. Abrimos 20. Nesas estaba a carreira cando o líder provisional da proba pisaba a erva nunha freada e ocorría isto. Y ya derecha 6 sobre Rasillo. 75. Uy, ¿qué pasó aquí, Chorbo? Un peón no momento menos agardado en o que Iago perdía preto de medio minuto. Ya está la hierba. Venga, vamos. Tarde, derecha 2 menos. 2 menos. Tranquilo, Sí. Ya izquierda 3 menos. Y quedar 25. Mais aínda, quizáis desconcentrado por este feito, pouco despois, pasábase de freada e facía un recto nun cruce. 3 menos, cuidado que te lo comes. Volvía a perder segundos moi importantes que ían decidir a carreira. Venga, 75, izquierda 7 sobre Rasillo, fondo. 75, con cuidado ahora que está sucio, pronto izquierda 7. Contento hasta ese momento y contento ahora mismo porque soy el que menos experiencia tiene de este campeonato y joder, hemos ido liderando el rally hasta el mediodía y súper contentos, ¿no? Porque los tiempos, estamos haciendo unos buenos tiempos, vamos a un buen ritmo y hemos cometido un error y nos ha costado un rally. Xusto por detrás do Fiesta, Meira sabía que algo acontecera. Así, e salvo no derradeiro tramo, o do Mitsubishi marcaba os mellores tempos e facíase coa vitoria nesta proba. 40. Iago pasouse de frenada. Izquierda 7 en ras, ceñir más 60. Izquierda 7 larga, ceñir hasta 42 segundos separaban ambos os equipos no parque pechado final. Sabemos que se queremos ter opcións o campeonato pasaba por intentar gañar aquí. Bueno, o das carreiras o ir un pouquiño apurados, tanto podía facer o trompo como eu, sabes que un furo, calquera cousa pode botarche por terra todas as opcións, pero bueno, nós estamos contentos e a ver se sigue esta racha. 5, 4, 3, 2, 1 y lume. 50, rascón derecha 5. Y 50. Do resto, Alberto López semellaba estar en disposición de lutar pola terceira plaza. Derecha 5 a 5 menos en ras, rápida y 30, izquierda 5. Para derecha 5. En esas estaba cando bloqueaba a caixa de velocidades do seu Mitsubishi. Con derecha 4 menos, muy poco K. Y 20, izquierda 5. Bloqueo, se marcha. A ver esa collera. No. Me cago na puta, que susto, tío. Novo abandono para da Terracha, que deixaba a terceira posición nas mans de Jorge Pérez. Mais aínda o abandono dun Javier Martínez Carracedo, mermado por mor dun accidente doméstico nunha das súas mans. O de Salceda recuperaba así sensacións e ritmo de carreira logo dun inicio de tempada cun problema mecánico que descubriron no seu Renault Trio R3. Al fondo termina Ras, para derecha 3 y sigue derecha 3 otra vez y 30 en izquierda 1, abajo termina izquierda 2 y 40, al fondo Jofín, derecha 6 corta horquilla.
40, empatamos o tempo. Os dous primeiros rallies tivemos un problema co coche porque había unha peza mal montada no autoblocante, eu xa non sabía se era cousa miña, ao final descubrimos que non, que era cousa do autoblocante, pois entui mellor e aquí xa salimos a correr, a luchar moito porque aquí a xente correu moitísimo hoxe, os tramos moi difíciles, Narón sempre son difíciles. Eu creo que facemos unha mañá inteligente, correndo bastante, e agora a tarde pois xa máis non relajados, porque aquí non, se quen se relaja é malo. Conservando e intentando ir fino, sin pinchar, sin cometer fallos. Os BMW M3 do local Daniel do Pico e máis de Adrián Campaña tamén foron protagonistas neste rally. Vehículos veteranos, pero pilotos rápidos e habilidosos con ansias de estar moi arriba. Do Pico remataba na cuarta posición, a mesma do dorsal co que saía. Campaña nesas estaba na cabeza de carreira cando picaba a roda no derradeiro tramo do rally, perdendo moitos minutos no trance. Non empache, 2 menos, a modiño que ti sabes. 100 trazar. Vamos. Izquierda 5, largo 55 e 50. Pero velaí quedou tamén a súa demostración. Como demostración tamén foi a de Jorge Cajiao, clasificado no top 10 do rally. Grupo de 10 mellores clasificados que pechaba Roberto Rendal nunha das súas participacións puntuais en rallies. Baixas destacadas como a do local David Grandal ou a picada de roda de Campaña mudaban a clasificación na Copa Top 10 Pirelli gañada por Jorge Pérez e con Adrián Gómez con este Ford Fiesta R2T ou Tino Iglesias completando o podio. No volante da Federación Galega de Automobilismo, moitas ansias tiña Dani Castro coa proba da casa, unha cita que non sempre lle foi ben, pero que desta volta, a ter problemas, permitiulle sumar unha nova vitoria e ser máis líder da Copa. O ritmo aquí tamén foi infernal. Alén diso, Dani foi quinto na clasificación xeral do rally. Contentísimos. Teníamos una espina aquí del Rally Narón y hoy, pese a los problemas que tuvimos de caja desde por la mañana con esa segunda que teníamos que aguantarla, se me fastidió un craboso o algo, teníamos miedo que no aguantara, pero bueno, al final aguantó y estamos aquí. Bueno, que increíble. Álvaro Méndez non tivo problemas desta volta, pero na casa de Dani era ben difícil superar. Os 27 segundos tiveron a culpa. Terceiro foi Rubén Gandoy. Pola súa banda, no trofeo Pirelli AMF non houbo sorpresas. A vida conta do ritmo que leva este ano semellaba claro que na casa Adrián Gil non ia deixar fuxir a oportunidade. E así foi, nova vitoria, aquí por diante de Pablo Aneiros e Rubén López. En a Copa seguro por días, César Díaz por fin remataba unha proba confirmando que o ritmo de carreiras anteriores máis cedo ou máis tarde ia ter premio. Vitoria para o lucense e con diferencia fronte a Iago Gabeiras e Juan Carlos García. Vicente Cabarcos era o único clasificado na Copa Historic Rally Cup. Total de 73 vehículos remataron a proba, moitos deles equipos da contorna, con ansias de disfrutar e de facer disfrutar. O Rally Sur do Condado agarda os habituais do certame antes tamén de que o campeonato tome o habitual descanso estival. Acabamos.